Nese senso, a portuguesa entrego na sección da automoción, transitado dende a última. Por tanto, se ninguna dúbida, no noso debate vai na atención aos medios. Eu creo que estamos nun momento moi complexo, porque dunha banda temos un problema. O momento está tratando estes temas desde os anos 90, non? E os problemas no fondo de avaliar inevitablemente van sorrer asuntos e vemos as décadas pasadas e probablemente a 10, 15, 20 anos vista non sei que esa é moi diferente a que temos hoxendía. Moito máis diferente do que